Ola, somos Andrea, Paula e Paula. e hoxe os vamos contar o mito Dédalo e Ícaro en formato Kamishibai. Dédalo e Ícaro. Dédalo era un inventor moi famoso de Atenas. Traballaba no seu taller co seu sobrinho Talos, un neno moi intelixente e aprendía rapidamente. Talos creou grandes inventos, como a serra de metal, inspirándose na espiña dun peixe, e a súa fama creceu por toda a cidade. Dédalo empezou a sentir celos de Talos. Pouco despois, o raparigo apareceu morto e Dédalo foi culpable da súa morte e tivo que abandonar a cidade. Dédalo viaxou a unha illa chamada Creta, onde creou unha nova vida e tivo un fillo chamado Ícaro. En Creta, Dédalo construiu o gran laberinto do Minotauro. Máis tarde, axudou a princesa Ariadna dándolle un novelo de fío para que Teseo puidese saír do laberinto. Cando o rei Minos enterouse da axuda de Dédalo, mandou encerrar a Dédalo e Ícaro. Para escapar, Dédalo recolleu plumas e fixo unhas ás unidas con cera. Fixo un par para el e outro para o seu fillo. Antes de voar, advirtiu ao seu fillo de que non voase nin demasiado alto nin demasiado cerca do mar. Pai e fillo lograron escapar do laberinto voando sobre o mar. Ícaro estaba tan emocionado que empezou a subir cada vez máis alto achegándose ao sol. A calor derretiu a cera das súas ás. As plumas soltáronse e el caeu ao mar. Dédalo atopou o seu fillo. Cheo de tristeza, pero era demasiado tarde. Sostivo entre os seus brazos. Despois enterrouno nunha illa próxima e chorou a súa pérdida. Dédalo continuou a súa viaxe, lembrando sempre ao seu fillo e a lección de non ignorar os consellos nin os límites. E ata aquí o noso Kamishibai.